Pode decirme que están construindo 4.000 vivendas públicas en Galiza? Dígame onde. Invíteme a ver todas e cada unha desas construcións e irei como vostede a velas, señor Rueda, porque isto é outro bulo. Sabe cantas vivendas públicas se fixeron desde o seu anuncio? 47. Datos do Ministerio de Vivenda. Sí. Temos que animar o señor Rueda que traballe un pouco máis, porque só lle quedan 3.953 por entregar. E o que lle pedimos é que deixe de enganar, que deixe de xogar coas ilusións da xente, señor Rueda. Desde o BNG o que temos son propostas concretas. A primeira, plan de compra de vivenda para destinala ao aluguer. Segunda proposta, protección permanente de toda a vivenda protexida. E terceira proposta, comprar toda a vivenda protexida que se poña en venta. A cuestión é se vai seguir este camiño ou a súa dirección son os bulos, a propaganda e a mentira.